O saber da tradición. O esforzo do día a día. E a paixón polo ben feito. Marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia. Porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Satisfacción moderada no goberno autonómico tras o acordo para o reparto de cotas entre a flota comunitaria. O porto de Ribeira volveu ser vítima dun roubo. Os ladróns levaron preto de 150 kilos de nécora, centola e camarón. O presidente da Xunta visitaba esta semana as instalacións de Gealsa en Boiro. Núñez Feijóo destacou a importancia desta empresa nun sector estratégico para a economía galega como a conserva. O anteproxecto da Lei de Acuicultura en fase de exposición pública está a xerar unha importante contestación por parte de determinados sectores como os mexilloeiros ou mariscadores. A conselleira do Mar afirmou non entender os motivos que sustentan este rexeitamento, xa que se trata dunha norma que, ademais de axilizar a tramitación burocrática, outorgará unha maior seguridade xurídica para desenvolver o inmenso potencial acuícola de Galicia. Pois eu, sinceramente, creo que é un certo descoñecemento do que nós queremos en realidade facer. Eu creo que a lei o único que busca é darlle seguridade xurídica a todas as actividades da acuicultura que se poidan desenvolver en Galicia. O único que pretende a lei é deixar portas abertas para o futuro desenvolvemento do sector. E eu estou esperando e desexando pois que todos aqueles que nestes momentos se están expresando como descontentos con esta lei nos aporten as súas alegacións, sexan capaces de transmitirnos que é o que non lles gusta da lei, que é o que temos que redactar dunha maneira millor, porque o único que pretendemos dende o Goberno de Galicia é que esta, que é a primeira lei da Unión Europea, dende logo, sexa unha lei que responda ao desenvolvemento de todas as actividades que teñen que ver ca acuicultura nas diferentes zonas en Galicia. Un dos puntos máis polémicos da lei é a posibilidade de que o marisqueo se converta en actividade acuícola, transformando as autorizacións en parques de cultivo colectivos. Algunhas confrarías ven neste punto o primeiro paso cara á privatización das praias, algo que a Administración nega de xeito categórico, aclarando que se trata dun proceso voluntario e colectivo, xa que serían as propias confrarías, cooperativas ou asociacións de profesionais as que soliciten o cambio e se responsabilicen da xestión. Do marisqueo, eu recordo que o artigo 54 da lei fala ben claro que é un paso que se vai a dar con carácter voluntario. Para poder transformar o marisqueo en acuicultura, terá que voluntariamente a cofradía ou a agrupación que este explotando hoxe en día unha zona de dominio público solicitar o seu paso a un parque de cultivo colectivo. E aí rechazo todos os argumentos daqueles que nos están acusando de querer privatizar playas, porque xa a definición dice parque de cultivo colectivo, vai en contra do que se entende como unha empresa privada que non ten nada que ver co colectivo. Fronte aos argumentos negativos esgrimidos por varios patróns maiores, Rosa Quintana apunta aos beneficios que suporía acollerse ao réxime específico de acuicultura, dende o acceso aos numerosos fondos que destina Europa para esta actividade, ata o cobro de axudas no caso de peches cautelares por toxina ou os cambios nas tallas mínimas. Mesmo podería supoñer un arma eficaz na loita contra o furtivismo, posto que recibiría un tratamento xurídico diferente ou tratarse dun atentado contra un ben público, pero en réxime de concesión privada. Non só os mariscadores, senón tamén os bateeiros, que representan a maior porcentaxe da actividade acuícola en Galicia, ven na nova lei unha ameaza para o sector. A conselleira considera que é preciso desbotar certos mitos que pesan sobre a acuicultura e que mellor maneira de facelo que con esta lei, que establece as bases técnicas e científicas para avaliar cada proxecto garantindo a súa viabilidade socioeconómica e medioambiental.
Rosa Quintana volve tender a man ao sector, animando a presentar as alegacións que consideren necesarias para mellorar a lei. Polo momento, malia que se ampliou en 15 días o prazo de exposición pública, tan só teñen recibido varios informes de conclusións, pero ningunha proposta. O prazo remata o próximo día 15. O Auditorio de Vilagarcía reunía onte unha ampla representación das distintas confrarías do Salnés, a Arousa e o Barbanza, a agrupacións de bateiros e parquistas e a Plataforma para a Defensa da Ría de Arousa, e facíao nunha xuntanza cos cabezas de lista de todas as formacións políticas que se presentan a estas eleccións xerais. Aínda que cabezas de lista propiamente dito só se presentou a número 1 de Nós Candidatura Galega, Carme Adán. O resto de partidos, desculpando os seus primeiros, si enviaron representación. Quen non o fixo foi o Partido Popular, quen sen un principio confirmará a asistencia do seu número 1 ao Congreso pola provincia de A Coruña e deputado actualmente Torres Colomer, excusouse o propio día alegando un acto con Feijóo á mesma hora. O objetivo desta reunión é intentar buscar a máxima cantidade de apoios para parar esta lei, non? Esta lei que se fixo de espaldas a todos os sectores produtivos do Mar de Galicia é unha lei que ten como único objetivo a introducción ou cultivo de peixes, non, a escala industrial, que iso que o que vai desmontar é o tecido económico, desde logo o único que vai traer é pobreza para as rías galegas e para as familias en sí. Pretendemos poñer o acento en todos os grandes problemas que esta lei plantesa e buscar a reflexión e o apoio de todos os candidatos e candidatas a tirar abaixo este anteproxecto de lei e, por tanto, que se redacte un novo. Na xuntanza, os distintos colectivos puideron expresar o seu rexeitamento contra unha lei que aseguran está deseñada para implantar a acuicultura a escala industrial, danando o ecosistema e prexudicando a un gran número de familias que agora mesmo viven do marisqueo mentre se favorece a empresas foráneas. A acuicultura industrial produce unha degradación do medio mariño e sería un cambio brutal do noso litoral. Entón, pretendemos parar ese proxecto porque ese proxecto trae consigo pobreza e miseria para milleiros de familias. Vemos que bota a ruína, desplaza e empobrece a sociedade que vivimos do mar e tamén a que non vive directamente, porque de algún xeito todos vivimos de todos. Estamos preocupados e, por tanto, entendemos que temos que facer e gastar todos os cartuchos que estén ao noso alcance por defender un dereito ao traballo e a vivir do que nos gusta vivir e do que levamos tantos anos vivindo. O máis sinxelo de decir é que non queremos ninguna reconversión do mar, non queremos a privatización do mar, queremos que se preserven e se potencien os sectores productivos tradicionais do mar, porque son parte da nosa identidade cultural e da nosa identidade de país. Tanto o Partido Socialista como Nós Candidatura Galega en Marea ou Ciudadanos apoiaron o sector e amosaron o seu rexeitamento cara a esta lei proposta por un goberno do Partido Popular. Ciudadanos quixo expresar a súa preocupación polo dano que se faría no ecosistema da ría coa introducción de especies foráneas medicadas e polo encarecemento económico e fiscal que suporía, segundo expresou o seu representante, a aprobación desta lei para os sectores productivos. Dende En Marea cualificaron a lei de acuicultura como unha bomba de reloxería que daría luz verde á expropiación de terreos de protección medioambiental. Nos expuxo a privatización do mar que ven este anteproxecto de lei que segue os pasos de López Veiga, segundo palabras de Carme Adán, e os socialistas amosaron o seu desacordo co fondo e coa tramitación desta lei. Todos rexeitaron de cara aos sectores implicados este anteproxecto, pero tamén quedaron advertidos dende eses mesmos sectores se tras as eleccións asumen responsabilidades de goberno e non cumpren o prometido. Tras un intenso debate, o Consello de Ministros Europeos aprobaba de madrugada o reparto das cotas pesqueiras pro 2016. Finalmente, as capturas de pescada ibérica reduciránse nun 22% con respecto ao 60% proposto inicialmente pola Comisión. Algo semellante acontece co lirio, que descende un 7% fronte ao 40% da proposta de partida. A conselleira do Mar valorou positivamente o feito de ter reducido estes descensos, grazas en boa parte aos informes técnicos e socioeconómicos presentados pola Administración Autonómica. Teño que destacar que dende Galicia lle axuntamos tamén ao Goberno do Estado informes socioeconómicos, fundamentalmente co caso do lirio e da bacaladilla, informes que ao final
eu creo que axudaron a contribuir que esa proposta de baixada que había de un 40% quedara reducida a un menos 7%. De igual maneira, todos os estudios e os datos que aportaron os científicos do Instituto Español de Oceanografía e os do ACTI, pois contribuíron a conseguir a baixada das propostas que había para a merluza, que íbamos con unha posibilidade de baixala a un 60% e que ao final se quedara nun menos 21,5%. A cara máis positiva deste acordo para a flota galega atopámola no Gran Sol, co incremento da pescada en preto dun 20%. Se conseguiu que o resto das especies, rape e gallo, se manteñan no caladoiro cantábrico noroeste e realmente no Gran Sol se obtiveron uns resultados, eu creo que magníficos. Xa viñamos de un ano 2014 donde se conseguira un incremento da merluza como nunca tiña pasado na historia dende que España é membro da Unión Europea e este ano se reforza esa subida da merluza con un 19,5%. O xurelo experimenta unha suba do 27% na oitava C do Cantábrico Noroeste e do 15% na novena A. Baixa, pola contra, a xarda nun 15%. Destacamos tamén o incremento das cuotas do xurelo para a flota do cerco, donde se ve un incremento na zona 8C, a zona da Mariña, con un 27%, e a zona 9A, a zona de Fisterra hacia baixo, con un incremento dun 15%. Se mantén as posibilidades de pesca da anchoa. Tras realizar esta valoración moderadamente positiva, tendo en conta a base da que se partía cunha proposta inicial que non favorecía os intereses da flota galega, Rosa Quintana lembrou que se trata dun reparto provisional. Agora o Goberno Central negociará co resto dos países comunitarios o intercambio de cotas para acadar maiores posibilidades de pesca. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia. Porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Ás portas do Nadal, cando o marisco acada maior prezo, varios mariñeiros de Ribeira viron impotentes como o traballo de 2 xornadas se esfumaba. 6 embarcacións foron vítima dos roubos nos que levaron ao redor de 100 kilos de nécora, 30 de centola e 20 de camarón. Esta última especie rolda estes días os 140 euros no mercado, mentres que a centola vendese a 25 e a nécora a 60. Con estas cotizacións, as perdas pros produtores son máis que considerables. Estábamos sufrindo o tema dos amigos do ajeno polo tema dos barcos nos aparatos e todo, e agora este mes, que é o tempo de valer un pouco o marisco, da xente pode ganar algo, pois o que deu foi que, cando foron para vender o marisco, as embarcacións que viñan do mar, pois encontraronse que non tiñan o marisco, non? Que roubaran todo, nécora, camarón, centola, e roubaron todo. Os feitos xa foron postos en coñecemento de Portos de Galicia e a policía iniciou unha investigación para determinar a autoría dos roubos. A foi denunciar un puerto, despois aquí na comisaría da Policía Nacional, estánse registrando as cámaras para mirar a ver quen entrou e quen non entrou e todo, pero, bueno, de momento non temos informe, non sabemos nada. O que si sabemos é que a xente quedou sin o marisco, non? E había xente que estaba xuntando o marisco dun par de días, que lle considerou no fin de semana do sábado para o lunes, e, bueno, cando foi para vender encontrouse que non tiña nada, non? Incluso había unha embarcación que tiña cunha cadena, se cortaron as cadenas, cortaron todo. A espera de dar cos ladróns, a confraría está a buscar medidas que permitan minimizar este tipo de sucesos. Solicitarán ao Concello, ao administrador da lonxa, que lles autorice a gardar o marisco nos depósitos da rula ata a hora da subasta. A subasta é ás 7 da tarde, empezamos ás 6 co peixe, ás 7 da tarde empezamos co marisco. Eles cando chegan á mañán son ás 5 ou 6 da mañán, cando chegan do mar teñen que ter o marisco fondeado para aguantalo vivo hasta que é a hora da subasta, non? Entón, claro, van para descansar un pouco e vender o marisco e salir para o mar outra vez toda a noite. É verdade que non temos. Estamos aí mirando, pero vou a falar agora mañá mesmo no Ayuntamiento con o noso alcalde, a ver se somos capaces de, bueno, que nos preste as instalacións a salir da lonja onde están os viveiros para aguantar o marisco vivo, e meter unha persona ali que estea vigilando estes días para cando veñan do mar, deixar o marisco aí hasta a hora da subasta. Trataríase dunha solución temporal, xa que insisten en que é preciso adoptar outro tipo de medidas para evitar o acceso de persoas alleas ao porto. Levan tempo demandando máis vixilancia e instalación dun sistema de limitación que regule a entrada á zona dos pantaláns.
E comentar a vigilancia, temos que buscar unha solución. Cal ainda non sabemos fijo, pero, bueno, buscar unha solución, porque isto, se non é unha cousa é outra, estamos quedando sin nada, xa non se gana moito, e ahora nestas fechas que contábamos con ganar algo, xa levan o marisco, outra que ven aí moito mal tempo, e, bueno, vai sair o mes sin ganar nada, non? Referente na industria conserveira non só pola súa capacidade de produción e xeración de empregos, senón tamén polo seu compromiso coa calidade, a innovación e o medio ambiente. Así definiu o presidente da Xunta os valores de Gealsa, unha empresa familiar líder no sector que conta na actualidade con 2.600 traballadores e que acadou o pasado ano unha facturación de 600 millóns de euros. Esta é unha empresa clave no sector da conserva, como comentábamos, porque Galicia factura entre o 84 e o 86% do total da conserva de Europa, tanto en términos cuantitativos como en términos de valor mercado. Sendo España o segundo país da conserva despois de Tailandia, é evidente que Galicia, en consecuencia, é a primeira rexión do mundo onde se concentra todo o valor engadido da conserva. Para manter esta tendencia, o presidente do grupo destacou a importancia do Observatorio de Trazabilidade para que todas as conservas que se comercialicen na Unión Europea cumpran cos requisitos legais e controis de calidade exixidos. Hai aproximadamente un 85% de las latas que están entrando en la Unión Europea que no cumplen. Imagínense como la importación es aproximadamente la mitad del mercado total de la Unión Europea, imagínense 85% de esa mitad que fuera rechazado. Bueno, nosotros no somos tan optimistas como para pensar que se va a lograr eso. Solo hacemos un cálculo que nos parece modesto. Imaginen del 50% que representan hoy las importaciones, que 20 puntos fueran tomadas por la industria española, la industria europea, la cual mayoritariamente es gallega. Ese 20% son 8.000 puestos de trabajo directos, más 20.000 indirectos. Precisamente o compromiso coa excelencia é unha das premisas do grupo empresarial nun mercado cada vez máis globalizado, pero coa vista posta no seu lugar de orixe. Co obxectivo de seguir medrando e afianzar aínda máis o seu compromiso coa comarca, Gealsa está a ampliar as súas instalacións coa construción dunha nave robotizada anexa á fábrica do Bodión, na que inviste 20 millóns de euros. Creo que nesta empresa concurren tres vectores que alevan o éxito. En primeiro lugar, abrir os mercados, abrirse a globalización, abrirse os máis de 7.500 millóns de usuarios, de consumidores que é a población mundial. En segundo lugar, manter o compromiso co lugar de orixe da empresa, manter o compromiso co Barbanza, manter o compromiso coa Ría da Arousa, manter un compromiso con Boiro, con Porto do Caramellal, é dicir, manter o compromiso do lugar que veu nacer a empresa. E o terceiro lugar, sin ninguna dúbida, o terceiro vector é innovar, é facer mellores produtos, produtos novos e produtos accesibles ao consumo. Na súa visita ás instalacións, Núñez Feijóo volveu ratificar o apoio da Administración a un sector clave na economía galega que representa o 3% do Produto Interior Bruto. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño.